As festas de Ourense durarán este ano cinco días, do 22 ao 25 de xuño, e poderían ser as últimas que se celebren neste mes. Jacome mantén a súa intención de cambiálas de ubicación no calendario. Tras os anos de pandemia, recuperanse propostas como a Mercadillo Medieval, nas prazas do Cascobello. As atraccións e as barracas irán no Parque Barbaña e os concertos de Morad, Taburete ou Loquillo presentanse como as estrelas da programación. Eses concertos serán na Rúa Pardo de Cela, mentras que as orquestas actuarán en progreso. Para os nenos e nenas, haberá un parque de xogos con auga no Xardín do Pocio.